O do cumpleanos, Deixo non? ir solo. Falábamos. Sí. Unha vez montamos un vídeo entre toda a pandilla, que incluído ti, e fixemos un vídeo saludando. Pensei que iba a decir saludable, carallo. É saludable. Saludable. Pensei que era saludable, un vídeo de zumba. Pusemos de música, toda esa calallada, fixemos unha cena sorpresa e todas esas cousas. Ajá. E aí participaches ti tamén, só que a mí non te lembras. No, lembro. Para 3-4 anos, por aí. Por aí, sí. Estaba máis novo. Pero non mellor. O sexa que ti tamén apostache polo regalo audiovisual, Sí, xa que teño contactos e que coñezo a Pepo súa voz, entón É que, tiro del. bueno, eu teño un amigo que xa estivo neste coche, non vou dar máis datos, que tamén, nalgúnha ocasión me pediu, bueno, a verdade que agora acabo de dicilo, é un 50%, porque de momento só viñeron dous. Bueno, vos tamén podedes entrar. Pedíame, aparte non era, bueno, non sei se era parella naquele momento, pero pediume a ver se lle podía conseguir algunha felicitación de cumpleanos para unha amiga, non sei se era parella nese caso, pero aquí estaba moi guai porque era a carta, o sea, él propoñeme nomes, a ver se me consigue estar, cuidado, porque eu consegui, porque eu, como teño contactos, que teñen contactos, por exemplo, eu falei con Sergio Pazos, saúdo para Sergio Pazos, amigo. Sergio! Pois, eu falei con Sergio Pazos e coincidiu que Sergio naquele momento estaba facendo unha obra de teatro con varias caras coñecidas, con Beatriz Carvajal, con Juanjo Cucalón, e entón el conseguiu que esa xente me fixera saúdos. Entón, mandei unha manché de saúdos, os de Gin Tonic, foron varios. A verdade que o peso estaba guai, pero dos que el pediu non te creas que iban moitos. Ningún. Non, algún había, algún conseguí, pero o que máis me encantou, porque me pediu a Inma Cuesta, non? A Inma Cuesta, por exemplo, eu vou traballar agora nunha serie na que está ela, non sei se vou coincidir ou non, porque ainda non sei exactamente o personaxe que vou facer e tal, pero dixerme que vou estar. Entón non sei se vou coincidir, pero aquí xa, a través desta serie, xa ao mellor lle podería acceder, ou incluso noutra serie que estivo ela, que estaba unha outra compañera miña, Elena Seijo, saúdo grande Elena Seijo, que fixo da miña muller tamén nunha serie. Pois ao mellor por medio de Elena, mira Elena, tú serías quen de comentarlle aí, se podía plantexar, ao final non dou tempo, porque eu entereime desta serie despois, da serie en que estaba Elena con Inma, pero na listaxe que me puxo, o cabrón puxo a Michael Bolton, o sea, como carallo podo acceder eu a Michael Bolton, o sea, a mí pídeme Luis Cera, Luis Tosar, podo chegar a acceder con traballos. Michael Bolton, pero vamos a ver, tú en que audiovisual pensas que estou eu, meu amigo? Que barbaridade. E, bueno, é o caso que, pois, a historia foi así, é moito regalo audiovisual, Pois, por certo, a ver, por fazer un inciso. Home, por favor, ahora temos que encher ata, vamos ahora para Compostela Móvil, para que vexades a concesión que nos facilita este cochazo, para que vexades ali no Milladoiro que instalacións e que nivelazo de carracos a ele. Claro, só hai que velo por dentro. Bueno, claro, por favor, bueno, hoxe chove mellor por dentro. Pegatina eco, importantísimo. Pegatina eco, porque son coches híbridos, meu amigo. Moi ben. Con isto queres ir a Madrid, vas, con outras trapalladas que hai por aí. Non vas. É pájalos, é pájalos. Pois mira, ahora que falamos uso dos cumpleanos das parellas e todo eso, mañá cumpleanos de Diana, como? Mañá, estamos poñendo data, estamos poñéndolle data xa a esta grabación. Ai, perdón, nada, non dixen día, non dixen día. Non, é mañá. Mándache un saludo, Diana. Saludo, Diana. Mira quen está aquí. Bueno, a Chus non o coñeces, pero xa chegará o día. Na Expo de Noia creo que non escapamos, porque normalmente as Expos de Abel vamos, uns cuantos vamos casi sempre, que sempre que podemos. Por feliz cumpleanos desde aquí. 31. Sí, se mañá non te felicita xa está feito. Que maravilla, que gente, que cara máis dura. Sí, a verdad que sí, aproveitas un afán do crossfit. Sí, do crossfit, sí, señor. Pois mira, aí tes un para facer regalos, non me quero meter, pero tes aí unha canteira. O crossfit? Home, cando regalas unha roda de trator, regalas unha roda, ti faz crossfit, Chus? Non hago nada ya. Como ya? Non hago nada ya? Eu xoguei 21 anos ao balonmán. O balonmán, A
parte, bueno, xoguei a un alto nivel, selección galega, Dios. chamaran da selección española para xogar en 5 nacións en Yugoslavia. Ostras. Xoguei no Teucro, pero Manda carallo, pero unha lesión no ombro, jodeume a carreira deportiva e tuve que abandonalo. Entón agora xa non fago nada, foron moitos anos de balonmano e agora o único deporte que fago é ir a andar de vez en cando. Vas a andar, pero está, manteste ben. Sí, moi Forma, ben, porque, usted non, foi pouco español. porque hai xente que coñezo eu, non vou dar nomes, ainda que estean neste coche, e non sei se ningún dos dous convidados, hai xente que calquera aquilo que anda flotando no aire vense para min. Como este aquí, estou jodido, Por Bluetooth, os Sí, pillas. efectivamente. Veñen por Bueno, Bluetooth. eu sei por onde os pilla, eu non o vou a dicir ahora. Cando lo dicía? Bueno, o chaval ten bo apetito. Bueno, Es bo apetito. teño, a comer hai que comer. Home, é básico, é Cando as básico. cousas están ricas, cómense con xeito. Cando non están ricas, cómense menos. Pero bueno, es bo apetito. A mí É teño importante saque. tamén comer. Como dixo outro, non é que teña bo saque, eu teño saque e volea. Son como a Federer. Cago nos demonios. Pero o crossfit é eso, joder. Por exemplo, ti que faz kickboxing e faz tal, pois cando alguén así xa sabes que lle pode regalar uns guantes, unhas espinilleras, Sí. un protector bucal, o sea, Un hai bucal. certas cousas que... Sí, algún había que regalarlle un bozal, bozal, así, un bueno. bucal, pero bueno, sí. Hai certas cousas que cando ti sabes dun hobby, home, a Chus, regalo cumpleaños para Chus, pois regalarlle Un xogo de voleibol. como un xogo, un palé, regalarlle un palé, Un tanga de tigre. un tanga de tigre, Tanga de tigre. Bueno, isto está pedido o regalo aquí, Pedido él expresamente, porque vos sodes así finos para conseguir o que queredes. Explícome con isto, non me quero meter no mundo do sexo, que cando alguén fala de conseguir sempre parece que é unha proeza dese calibre, non. Voume referir ao que facía eu cando era novo, empezaba a independizarme. Entón, por exemplo, Claro, debías nos estilos. ou antes incluso, cando eu necesitaba, por exemplo, un microondas, eu era fino, eu marchaba mellor unha fin de semana a Ferrol a casa dos meus pais, así como a 15 días do cumpleanos, ou do santo, e entón o que facía era coller o meu irmán pequeno, ou o seguinte, o que fora dos dous, e día, vamos a tal campo dar un garbillo por ali, que era a gran superficie que había en Ferrol, ainda que hai hoxe, bueno, ahora hai máis, pero ainda está ali, e entón empezaba a pasear polo al campo e tiraba para a zona dos microondas, e entón empezaba co ostras, viña falta eu de microondas, vou levar, e entón empezaba a mirar, vou levar este que ten grill, este non, que está máis guai que é así, un acabado en inox, Chupaba a tua nai. cala a boca, eu era moito máis fino que todos. Cando xa estaba escollido un modelo tal, e xa me aseguraba que meu irmán tiña claro cal era, entón eu dicía, mellor, casi paso, non o vou comprar agora que non me ven tan ben este mes, e tampouco teño tanta ansia del, deixo para o mes que ven, e xa collo o mes que ven cando cobre, collo e tal, e meu irmán, cando nese momento da comida na casa, cando eu xa non estaba ali pola semana, alguén dicía, vai ser o cumpleaños de Pepe que lle vamos regalar. Aí aparecía meu irmán e dicía, Microondas. sei eu dun microondas que lle vai facer moitísima ilusión. Pois a ver, eso parece. Esa é unha xogada perfecta. Rastrero. Como rastrero? No. Máis rastrero é Eso- como... eso é unha xogada. Máis rastrero que diga xa, chus directamente que era un tanga de tigre. Eso é moito máis... No, pero... Eu tamén cando quero algo, sei que ten que ser así, en plan, un capricho destes, un Así, regalo. vades insinuando Eu entonces. xa un mes antes ou dous vou mandando peinados. Si, non, ves? Hostia, chulo. Hai que ser práctico. Hai que ser práctico. Porque non podes dar pistas falsas, se non Pois estás eu, jodido. jamás. Al final te Que quedas non se con la corbata interprete. que non te gusta. É que ese é o tema. Se en vez de un microondas, ese día, se meu irmán non ten a información, resulta que na mesa sae, pois seguro que lle apetece moito unha gabardina. Un gallumbo dos hitos. Que nunca puxen unha gabardina. Pero o gallumbo casi me dá igual, porque como vai por debaixo non se ve. E gallumbos ao final acabas usando. Eu, polo menos. Pero unha gabardina, eu non puxen unha gabardina na miña vida. A mí me regalaron unha gabardina. Mentira. E me destrozaron. A gabardina puxéchela. A ver, para actuar, para traballar. Claro que, a ver, que ao final é un dos sitios onde vai parar moito regalo que eu levo. Pas actuación. As actuacións. Porque se non é roupa, vale che dá 13 tamén.
Eu, por exemplo, tuve unha época que unha raqueta de pádel que jodín un día que me envenenei e lle peguei un hoste contra o chan e reventei na viva. Dixen, bueno, pero ahora esta podo levar para facer que rebento no escenario. Ahora váleme, sabes? É moita roupa, é moito tal para personaxes de espectáculos que vou facendo, claro que vale moito. Vas reciclando. Vou reciclando. Nós tiñamos un grupo punky e a guitarra que rompíamos nos concertos era sempre a mesma. Claro, ves, un grupo punky. O sea, tú estabas no grupo punky. Bueno, estuve en varios grupos, pero vamos a ver, pero empecé nun grupo punky porque no meu pobo había, cando eu tiña 16, 17, había como 20 e tantos grupos. E 4 colegas quedamos que non teñamos grupo porque tampouco tiñamos ni puta idea. Entón dixemos, bueno, pues, grupo punky. E fixemos un grupo punky de cagarrutos, bueno. De cagarrutos, bueno. E tocabas algo aí? Sí, la guitarra. O sea que artista, dicía que non era artista, ao final fai de todo. Pero tamén autodidacta, o sea, yo nadie me enseñó nada, yo aprendí a tocar, bueno, éramos malísimos, pero bueno, en consonancia un pouco co nome, aí un pouco iba en consonancia co nome, o de ser malo, porque cagarrutos van, cuidado. Manda carallo, e rompendo guitarras. E salíamos, bueno, hasta salía a tocar en calzoncillos, algún concepto. Diositos. De corazón. Non digo porque ao final todo se recicla, Madre mía. Non é nada máis ridículo para un tío que vai así un pouco de duro, que en algún aspecto da súa imaxe externa é, digamos, desagradable, vamos dicir así, ou polo menos agresivo e potente, que de repente un complemento así moñas deste estilo, non? Eu levaba un gallumbo era de corazón, se levaba uns tirantes, porque a goma era moi floxa e caía. Entón, levaba con tirantes. Ah, claro, se caía o gallumbo, no, o pantalón, e vías o gallumbo. Ah, amigo, ibas con precaución. Pero, por exemplo, eu comprei un coche, dime que son as cousas. Eu comprei un coche hai anos, non coñecía o Toyota naquela época, entón comprei unha merda de outra marca, e resulta que comprei porque tiña as fundas dos asientos de piolín, era de segunda mano, obviamente, e non hai personaxe de ficción que eu odie máis que o merda do piolín, ese cabrón que a xudiades que lle fai ao gato. He visto un lindo gatito que che sí. Cabrón, fillo de puta, cala a boca, estáche molestando o gato. O de Caminos tamén era jodido. Era, bueno, pero... Mimi. Sí, pero Correcaminos tiña o coyote que se o podía os carallaba. Ás veces o pobre do gato ni sequera empezaba, xa outro ya as facía. Outro era moi cabrón, que tiña enchufe coa vella E co can. Bueno, eu sempre tive moita manía de piolín. E cando indo de paseo para a miña casa moitas veces, eu tiña che pasado por diante dun taller que tiña os coches así en ocasión, pois tiña os ali fora. E eu vía o carallo das fundas do piolín e dicía, que asco, por favor. Quen carallo sería que han de poñer esta merda de fundas aquí? E vas a comprar. Ao final comprei porque tive un accidente con outro coche, quedei sin coche. Aquel estaba ben de precio porque non era novo precisamente. E as miñas posibilidades era, a ver, podería ter feito como noutros tempos, ir con o meu irmán, un concesionario Toyota, e dicir, vou levar un Land Cruiser. Ah, non, mellor para o mes. E ao mellor sonaba a flauta. Sí. Pero como me dá que non, Moita flauta, tiña que ser. me dá que non, pois o que fixen foi coller o primeiro coche que me entrou en presupuesto. E collín aquel, e mírate a ironía, sendo un coche merdento que eu non soportaba. Bueno, o coche merdento, si o coche era merdento, que era outra marca, xa che digo. Sendo un coche merdento, pois a mí sacoume dun apuro, pero tiña as fundas de piolín e aquelo xenerou unha contradición. Sí. Bueno, chicos, pois estamos Compostela Móvil, en Compostela Móvil no Milladoiro e vamos a aparcar o coche aquí e vamos finiquitar esta entrevista Toyota tan maravillosa por primeira vez a 3 bandas, porque é a primeira vez que metemos máis dunha persoa no coche. Bueno, eu creo que descubrimos moitas cousas destes dous artistazos. Chus Guedella, na parte de atrás, aí, o rei do Bolivic, Abel Barandela, o rei do viño tinto, Dos vos o rei dos monólogos. O rei dos monólogos. Ata aquí foi a entrevista Toyota, xa nos vamos vendo, seguide co canal, que isto trae moitas sorpresas con moita 21 frecuencia. decembro, das 8:30, Liceo de Noia. Este estará mellor. Chus Guedella,
A ver, barandela, empanada e viño español. Ahí está. ¡Hala! Nos vemos. ¡Chao! ¡Hasta Gracias. siempre!